Bos días e benvidos a unha nova sesión plenaria da Deputación Provincial. Ábrese a sesión. Porque a decisión que aquí se tomen serán determinantes para o futuro máis ou menos próximo da comarca de Lemos. Unha trintena de alumnos do Colexio Torre de Lemos de Monforte participou no primeiro pleno xuvenil que acolle o Pazo de San Marcos. Primeiro asunto da orde do día. En Monforte hai 2 residencias de terceira idade e un asilo, pero a demanda é moito maior que a oferta. Por iso, dende a Deputación, imos facer un esforzo económico para sentar as bases que permitan construir unha nova residencia da terceira idade. Os estudantes dividíronse nos 3 grupos provinciais con representación en San Marcos. Quenda para a oposición. Entendo que fan falla políticas de asentamento demográfico, que pasarían por subvencionar actividades por conta propia dos máis xóvenes, rebaixar o prezo do solo dos parques empresariais, entre outras. Isto motivaría aos máis xóvenes a asentarse no ámbito rural. Segundo asunto, a construción dunha granxa escola na finca de Tor, propiedade da Deputación. Parécenos unha proposta moi boa para o Colexio Torre de Lemos, porque os alumnos aprenden relacionarse cos animais, aprenden a plantar, a cultivar. Eso para o futuro lle serve. Con algunha abstención e algún voto en contra, todas as propostas quedaron aprobadas por maioría. As emendas que fixemos, esperemos que se leven a cabo. A verdade é que o presidente escoitounos, era o que queríamos. E non se foron coas mans baleiras. O mandatario provincial comprometeuse co seu homólogo xuvenil a financiar a compra dun microscopio para os escolares. Eu creo que se centraron moito e ao final a política é tomar decisións, non? Establecer prioridades, que é o que é máis importante en cada momento, e eles superan o facer, además dunha forma moi correcta, de forma moi tolerante. O presidente foi unha persona moi tolerante, deixou falar a todo o mundo e, sobre todo, escoitou e se tomaron decisións. Os rapaces xa participaran de experiencias similares no Parlamento de Galicia e no seu propio concello. Para eles é unha experiencia importante porque póñense na pel dos políticos, saben o que teñen que facer. Tamén é importante para eles ter relación directa coas persoas que están dirixindo os nosos destinos, polo menos a nivel provincial. A eles gustalles o debate, gustalle defender as súas ideas, aprenden. Próxima cita, quizá, o Congreso dos Deputados.